un maremoto asulaga a Coruña, polo que a poboación se ten que trasladar á área metropolitana. Para animar a esa pouca xente que non quere deixar as súas casas, decrétase a zona cero e cancélanse todos os suministros. E por iso, esa pouca xente sobrevive con negocios pintorescos que atraen o turismo cando baixa a marea. Ou recuperando cousas que quedaron atrapadas. Alo no fondo. Neste último grupo está Xiana, que aproveita moi ben as oportunidades que lle brinda a nova situación. Un día, que anda a casa de clientela, tropeza. Por casualidade, con Ramón, un antigo mozo. Ramón é o policía que está pasando os días de vacacións na cidade cuns compañeiros de traballo. El convida a sentar a súa mesa con eles e saca, de novo, por casualidade, o tema da lenda do tesouro da Caixa Universal. A lenda do tesouro da Caixa Universal di que no soto da oficina principal da Caixa Universal, agora sulagada, hai unha caixa forte chea de feixes e feixes de billetes agardando a que alguén os vai a buscar. Xiana ri, di que son contos para turistas. Pero Ramón insiste, insiste, ata que cae na tentación de ilo comprobar. Podes escoitar o resto da historia en No Fondo, en todos os sitios de falangullos, por galego, Apple, Google, iVox, Anchor, YouTube, en todos, en todos.